Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. Saúdo a Ramón González, con Matías Nicieza no control de son. Está Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil está gravando o programa para que non só poidades escoitar en Radio Burela, senón tamén ver na canle de YouTube do Pescado Rubén. Non hai competición na pasada fin de semana, tampouco na que ven, entón hoxe quixemos facer un pouco un programa un poquiño especial, falar do traballo de canteira dos equipos do noso municipio de Burela. E para iso temos a tres convidados hoxe con nós. Saudamos a Rogelio Callón, presidente do Club Baloncesto Burela. Hola, boas tardes. Saudamos tamén a Alfonso Mera, coordinador das escolas de fútbol sala de Indecon e director da canteira do Pescado Rubén. Hola, buenas tardes. E falamos tamén, hoxe vamos falar con Jaime Pérez, o coordinador de fútbol base, perdón, do Porto de Burela. Boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, pois un pouquiño a idea é esa, pois facer unha especie de tertulia, de mesa redonda sobre, bueno, pois sobre como traballan os equipos do municipio Canteira, sobre, bueno, pois as posibles problemáticas que poida haber, os beneficios para os nenos de facer deporte, e quero que vos sintades un pouco libres para falar conforme un pouco vos vayan salindo ideas, ¿no? Bueno, quería empezar un pouco porque todos os anos pois hai nenos que van cumprindo a idade xa para empezar a participar nos equipos federados de deporte federado. Un pouco que me dixerades, pensando nos pais, pensando tamén neses nenos, cales son os beneficios un pouco de facer deporte, non? De pertenecer a un equipo. Podes empezar quen queirades, por exemplo, Alfonso, si queres. Bueno, beneficios yo creo que son todos, pues eso, simplemente por la práctica de deporte. En primer lugar, por salud, por todos los beneficios que puede tener la práctica no solo de fútbol sala, en nuestro caso, de cualquier tipo de actividad deportiva. En cuanto a la mejora de la salud, no solo física, sino también mental, ¿vale? Evidentemente, niños pequeños pues no influirá tanto, pero a medida que son mayores, niños a lo mejor ya con 13, 14 años, 15, 16, donde pues digamos ya tienen otro tipo de problemáticas, el hecho de practicar deporte a nivel de salud mental, pues también yo creo que es un beneficio importante y que hay que tenerlo en cuenta. Y bueno, después en tema de lo que es factores de tipo social, de simplemente pues el hecho de pertenecer a un grupo, de conocer diferentes compañeros, relacionarse con gente nueva, jugar contra contrincantes que puedes conocer o no. Yo creo que eso pues evidentemente ya ayuda mucho. Yo, por ejemplo, a nivel personal, pues los mejores amigos que tengo, los que son amigos de verdad, pues desde pequeñito, pues son gente que practicó de deporte conmigo, que jugó al fútbol sala, que jugó al fútbol. Y bueno, a través de compartir pues es un objetivo común, de participar en un grupo y de luchar pues eso, por todo lo que implica el deporte y la competición, ya establece una serie de vínculos que al final, pues con el paso del tiempo y demás, son vínculos fuertes y yo creo que es positivo. Y después pues te alejan evidentemente de otros factores, de cosas digamos malas de la vida, que el deporte en sí, por los valores que tiene, pues intenta llevarte por un camino que yo creo que es bueno y por el cual pues debemos apostar. Jaime, Rogelio, estades de acordo? Algún engadido? Sí, comparto totalmente o que dice Alfonso, no? O hecho de que os nenos teñan donde practicar deporte do tipo que sexa e poder coller os valores que isto entraña, pois son moi importantes, no? Conoces moita xente, comparto con Alfonso porque eu sou unha persona que fixe moito deporte na miña vida e fixen cantidad de amistades que perduran cos anos e amistades moi, moi interesantes, no? Te alejan un pouco de outro tipo de vida bueno, e incluso si tú non sales para arriba, pois che ven moi ben no aspecto digamos de salud, no? Que é algo moi importante e pillas uns hábitos que normalmente pois toda a túa vida os levas contigo. E tamén son moi saludables, pero tanto en ámbito deportivo como social, como educativo, como o que queiramos facer, é moi importante o hecho de facer deporte. E sobre todo empezar a temprana edad, opino eu, ¿no? Porque pillas uns hábitos que son moi, moi, moi bons para a vida en general. Sí, eu estou de acordo. Tamén tes unha vida máis ordenada. O feito de ter competición tamén te obliga a unha rutina, te obliga, pois, a facer uns desplazamientos, a medirte tú tamén o tempo que tes disponible e a organizarte un pouco mellor. Eso tamén está ben. Sobre todo cando estamos en edades máis avanzadas, non? Digamos que te has ocupado os fines de semana e, bueno, amplias en outras cousas. E ás veces tamén é un problema ao mellor o exceso de deporte. De feito, hai nenos que compartimos que fan varios deportes. Bueno, eso hai que compaginalo e chegará un momento en que, bueno, pues terán que decidirse por un ou por outro, non? Que a veces tamén eu penso que ao mellor empezan demasiado temprano. A mellor tiña que ser un pouco máis simplemente facer deporte, non especializarse tanto. Pero bueno. Paréceme importante eso que falaba desde bueno, de que a veces compartides nenos fútbol, fútbol sala ou baloncesto. Importante sempre que os nenos escollan o deporte que máis lles vaia, non? Porque difícil realmente que o neno poida perdurar facendo unha actividade se non é un pouco a que lle gusta, non? A que lle vai. Sí, bueno, quizás a exigencia tamén, eh? Se estás en unha competición exigente, se non das o nivel é difícil que puedas seguir aí. Entonces, hai nenos que ao mellor lles gusta, pero ao mellor non son tan bons. E ao final, en canto vas subindo nas categorías, pois tes que dar o nivel, e ás veces nas categorías, cando estás nunha edad, pois, que sei, 16, 17 anos, aí xa, si non das ben o nivel, é difícil que esteñas. Dependendo de, xa digo, onde esteñan, eh? Cada deporte, vamos. Se está en Liga Gallega ou non está en Liga Gallega, pois as exigencias son grandes, non? Sí, pero eu creo que ahora mismo pois comparten varias actividades deportivas, pode ser fútbol sala, fútbol, baloncesto en este caso, e cualquier outro deporte, porque pode haber ser natación e compartilo con cualquier cousa, pero eu creo que chega un punto que eles mismos saben xa ao que decidirse, porque se ven máis válidos para un deporte e eles mismos ou as persoas que están cercanas a eles, como os padres, dicen: "As actitudes do meu fillo ou desto, pois son máis hábiles para aquí", e xa van deixando. E de hecho, eu noto que na escola, ao pasar de categoría de alevín, xa está moi moi claro a onde vai ir o futbolista, non? O que ten tendencia a xogar en fútbol sala xa se desliga normalmente a fútbol sala, o que decide fútbol pois xa se queda en fútbol e o que ten outra actividade pois elige outra actividade. Sí, por esa edad é cando empezan secundaria, aí xa a exigencia tamén de estudio é máis grande, entonces hai que tomar partido, non? Por facernos unha idea, os ointes de Radio Burela, cantos rapaces podes ter traballando nas vosas canteiras, no voso caso? Pues mira, nosotros debemos andar ahora mismo sobre los 150 niños y niñas, repartidos en todas las categorías, desde categoría biberón, que son los más pequeñitos, que pueden empezar con 4 o 5 años, hasta categoría juvenil, que digamos que es la última de las categorías antes de dar el salto a categoría senior, donde acaban con 18. Entonces, lo que son de categorías base, formativas en sí, andaremos sobre los 150 niños y niñas. Nos, o Porto de Burela, pois, andamos sobre os 180 nenos controlados, federados e preparados. Algún máis que ao mellor están pendientes de documentación, e repártense en iniciación biberós, dous equipos de pre-Benjamín, dous equipos de Benjamín, dous equipos de Alevín e tres equipos de fútbol 11, infantil, cadete e juvenil, non? Nos andamos sobre os 100 nenos, entre nenos e nenas. Nosotros tamén temos pre-Benjamín, temos todas as categorías nas dúas titulacións, nas dúas acepcións, masculino e femenino, salvo os máis grandes. En junior non temos, en cadete sí, e temos compartido tamén con San Ciprián. Hai nenos de aquí de Burela que están en San Ciprián, porque hai veces hai ciertas edades ou ciertos anos que temos aí carencia. Entonces, non é solo nós, tamén en San Ciprián, en Viveiro. Entonces intentamos, pues, darlle salida a esos nenos. Este ano temos os cadete femenino, está en San Ciprián, o infantil masculino está en San Ciprián, o de segundo ano, de primer ano si o temos nós aquí. Pero uns 100 nenos por aí. Imagino que sobre todo a idades moi moi tempranas, moi moi cedo. Pois a incidencia sobre a persona, sobre o xogador é moi alta, non? Sentides unha responsabilidade importante, non? Por como aprenden, porque son un pouco como esponxas, non só o que aprenden, digamos, do deporte en sí, sino dos valores que facía de referencia con anterioridade, non? Sí, a ver, sobre todo cuando se inician en la práctica deportiva, con 4 o 5 años, evidentemente son niños que en la mayoría de los casos, aunque pueden tener contacto, digamos, no con el deporte en sí, pero sí con actividad física, pues en el colegio y demás, digamos que es el momento para ellos, el primer momento en el cual pues entran, digamos, en una disciplina deportiva, pues bueno, empiezan a conocer los juegos, a conocer el reglamento, a tener que respetar las normas, y es un punto evidentemente importante. Para ellos es un cambio, porque digamos que vienen de otro tipo de actividad no tan reglada, y es un cambio importante por eso, porque digamos que ya tienen que aumentar sobre todo a nivel de disciplina y sobre todo en esos primeros entrenamientos donde empiezan niños tan pequeños y que se ve que con el paso del tiempo que se ve un cambio en ellos en cuanto a mejora en esos aspectos. Y después, evidentemente, sí que es una etapa importante, no solo con 4, 5 o 6 años, durante toda la etapa formativa. Evidentemente, al principio yo creo que es, no sé si más importante que a mitad de la etapa formativa, pero evidentemente es en esa edad donde, digamos, ya se pueden encauzar un poquito los niños, intentar inculcar otros valores del deporte y que los mantengan pues con el paso de los años y categoría por categoría y de eso un pouco se trata, sí. En relación con eses valores, coa formación deportiva tamén, o que falábamos antes fora de micro, Jaime, imos un pouco hacia a profesionalización ou semiprofesionalización do deporte base, non? Hacia monitores máis formados, agora pídese títulos, imagino que o considerades os tres positivo e necesario tamén, non? Sí, efectivamente, afortunadamente, en este caso, se exige máis desde as escolas e a nosotros tamén nos exigen máis formación. Para dar máis formación, os que a dan teñen que estar capacitados. En este caso, nosotros os entrenadores que temos están todos titulados e arropados por xente que poden axudar muchísimo, non? E bueno, isto todo repercute na escuela, porque un neno que recolle os valores que se lle están enseñando, se lle enseña a xogar ao fútbol, se lle enseña a ser persona, ser educado, a ter respeto polo deporte, polo contrario, polo espectador, polo árbitro, que é moi importante, son valores que cada día inculcámolos, non só xogar ao fútbol, sino que outra serie de valores que a veces non se consideraban importantes e o son. Hoxe en día están incidíndonos moitos no tema de, por exemplo, na humillación de un rival por un resultado, e é algo que temos que estar aí, e nos cuidados cos nenos, nos aspectos de todo, e esas exigencias fánolas e témolas que levar a cabo con estes entrenadores, estes educadores que temos, e estar continuamente encima destes temas, non? Que características crees, Rogelio, que pode ter ou que debe ter un bon entrenador de deporte base? Home, ten que ter paciencia tamén, sobre todo, non? Paciencia, saber tamén que é o que quere de conseguir dos nenos, ter unha metodología de traballo, ser ordenado, é o que dicimos, os nenos ven un modelo no entrenador, no? Entonces ten que inculcar o respeto por todos, no? Sobre todo o tema dos árbitros, a verdad que os propios nenos, pero que isto non foi falta, isto non tal, é igual. Si o árbitro pitou, o árbitro é unha persona máis que está actuando neste partido, el podes equivocar tamén, pero tes que respetar, igual que tes que respetar o teu contrario, é unha parte máis do xogo. Eso cóstalles moito porque, bueno, sobre todo depende das actitudes de cada un, non? Sempre hai nenos que son máis rebeldes e son máis tal. Pero eso é un aprendizaje, é importante que as normas e que ás veces, pois sí, pois a ti che pareceu que non era, pois o mellor si era. O mellor tiñas tu razón, pero así, aún así é todo, hai que respetalo. Imagino que moi importante a experiencia dos adestradores neste sentido, non? Tamén, cando non só a formación, sino a experiencia a hora de tratar con nenos. Sí, eu penso de que para unha escuela. Falo desde a miña experiencia, que é dilatada no aspecto de entrenar, no? É moi importante un tipo de entrenadores ou un patrón de entrenadores, como dice Rogelio, que teñen que ter paciencia. Primeiro teñen que estar capacitados, por suposto, e que empaticen cos seus grupos. Son un modelo a seguir polos nenos e teñense que dar cuenta deso, no? Entonces todo o que aí vexan, como dirige, como respeto ao contrario, como respeto ao medio, como respeta a eles, sean a edad que teñan, pois eso tradúcese en educación global, a nivel da escuela. Cando sales de xunto deste entrenador, tes unha formación mínima, vale? E que duda cabe que se tú estás enseñando isto, un porcentaje alto vai no acoller. Sempre habrá unha excepción, e esas excepcións pouco a pouco pois vanse limando e incluso desaparecen. Pero é importantísimo a labor do entrenador. O que parece un pouco claro que sí que falábamos da semiprofesionalización ou, bueno, da titulación máis ben dos monitores, dos adestradores, vamos hacia unha mellora, non, do deporte base. Eso que parece, non? Sí, yo creo que está claro, no sé exactamente cuántos años atrás, pero evidentemente desde hace una temporada en eso el deporte está, digamos que está cambiando, el deporte base, y la verdad es impensable, pues, que un profesor ejerza sin titulación, que un médico esté sin titulación, y con el deporte, al final, hace años, pues se tenía, digamos, la consideración de que, pues, para hacer deporte, para que los niños jugaran y demás, pues valía cualquier persona. Y la realidad es que se necesita gente titulada y formada para eso, para impartir, pues igual que unas clases de matemáticas o otro tipo de enseñanza, y más teniendo en cuenta que estás manejando niños, que estás formando chavales, y en ese aspecto yo creo que también, que comentaba también Rogelio, el tema de los entrenadores, de los árbitros y demás, que los entrenadores tenemos parte de culpa, ¿vale? En muchas ocasiones, porque evidentemente pueden llegar a reproducir lo que nosotros vemos y si nosotros como entrenadores, pues digamos que somos Sí, hay que los primeros en hacer protestar a los autocrítica ahí, árbitros, en protestar jugadas, en achacar a lo mejor resultados al arbitraje. Evidentemente los niños también lo ven y se quedan con las cosas y Sí, pero bueno, ainda así teñen que saber que hai alguén que pode falar co árbitro, que sería o capitán, o entrenador pode tamén en certo momento pois dirigirse ao árbitro, pero que eso son reglas. De hecho, ou de feito, nosotros temos ahora programada unha formación con árbitros. Xa hemos falado co colegio para que o xogador vexa o árbitro como persona tamén e que o árbitro expresa o que sinte como persona a estos muchachos. Entonces, unha vez que se ve que son personas normales, que teñen fallos, como temos todos nosotros, pero que lles hai que dar a importancia que ten na máis, e no momento, non hai que achacar resultados ou outras historias e meterse sempre que co árbitro por sistema, como se facía casi sempre, pois eso non é interesante para naide, non? E hai que educar os xogadores en ese aspecto. Creo que é fundamental o respeto hacia o árbitro en todos os aspectos. Humanizalo, non? Sí, humanizalo. Falábamos de que o fútbol base, o baloncesto de base, o fútbol sala de base cada vez, bueno, pois está máis traballado. Tamén supoño que maior é a exigencia por parte dos pais e aquí, bueno, pois entra algo que nos últimos tempos causou un poquiño de polémica, de controversia no deporte base, que é o papel dos pais, non? Moitas veces alúdese que meten quizá demasiada presión aos nenos, que a veces, pues, cuestionan demasiado aos entrenadores, que estamos falando de xente que ten un título. Un pouco como vedes esa situación, como vedes o papel dos pais? Bueno, eu reúnome a menudo cos padres dos meus xogadores, máis últimamente porque considero unha parte fundamental a colaboración deles. E teño que dicir que non é tanto a cuestión como se dice. Hai un montón de padres, un porcentaje moi alto de padres que son moi interesantes como personas, axudan muchísimo á escuela e aos xogadores. Que duda cabe que hai excepcións. E con esas excepcións entre todos, clubs, entrenadores e o resto dos padres, pouco a pouco eu creo que se vai baixando a presión. Era excesivo ir a un partido de nenos pequenos de pre-Benjamín, Benjamín, empezar un partido e, bueno, gritando desde o primer momento, insultando, meténdose cos xogadores, meténdose co árbitro. Eso é fundamental que non suceda. E creo que os padres Estánse dando cuenta deso. Eu penso que a inmensa maioría deles así o fan e vexo un progreso moi grande. Eu que estou nunha escola a diario, que os vexo nos entrenamientos, que os vexo nos partidos, vexo mellora en este aspecto e creo que vamos por un bon camiño todos. Eu creo que eso mellor tamén é falta de formación dos padres. Estos valores que decíamos do deporte, de estar aí nun equipo e tal, eu creo que si eles pasaran por aí, no? Porque, bueno, eu, por exemplo, non pasei por esa etapa. Entonces, o mellor a primeira vez te encontras con algo novo, no? Eu creo que moitos dos padres non saben reaccionar ben a eso, no? Lles parece que xa pode haber unha figura aí, que pode haber non sei que, queren unhas exigencias que ao mellor na competición na que estás non se pode pedir. Evidentemente, un árbitro que pita un Benjamín pois non vai ser igual que un árbitro que pita aos grandes, e vai ter máis fallos, eso hai que entenderlo tamén. E aos cativos tampouco se les pode pedir tanta exigencia. Entonces un pouco tamén falta de formación. Creo que os padres ao mellor ao principio van como van e despois se van dando cuenta de que, bueno, que as cosas son así e cada un se pon no seu sitio, non? Tamén depende do nivel de competición que teñas, eh? Aí. Nosotros, por exemplo, non estamos, salvo un dos equipos, non está en Liga, que está en Liga Gallega, os demais non. Entonces, sí, sempre que hai un campeonato de algo hai competición, ¿no? Pero tamén temos moitos nenos que os vemos que están casi porque os padres queren que se socialicen e queren que esteñan aí. A algúns lles gusta máis, outros lles gusta menos, ¿no? Nosotros, por exemplo, o noso reglamento pois oblíganos a que xoguen todos. Temos oito tiempos hasta infantil, a partir de infantil, no. Pero temos oito tiempos, aí teñen que xogar todos dous tiempos, descansar todos dous, entonces obliga a movelos moito máis, no? Por exemplo, que falabas antes de ter respeto polo contrario, no noso reglamento tamén, si te pasas de 50 puntos, tamén xa se para a acta, no? Que eso tamén está ben que esteñan as normas, no? Sí. Porque pois podríase poñer, no? Igual que temos os cambios, están todos establecidos, pois hasta ciertas edades que formación, eso eu no, desde logo no reglamento de baloncesto vexo moi ben. Sí, pero por aí é por onde vou eu, porque antes era impensable que un equipo que estaba en un partido, que estaba ganando por unha goleada inmensa, pois pensabas en facer máis goles para que o teu xogador que fai os goles fixera máis e tal cual. E todas estas cousas ahora se valoran, se miran e se trata de atajar para que este tipo de humillacións ou de cousas non afecte, non exista. E iso é moi bon para o deporte en general. Saldremos todos mellor, máis fortalecidos. Como sodes partidarios un pouco de xestionar estes casos nos que un equipo pois competitivamente é moi inferior a outro e a diferencia de nivel fai que haxa resultados moi abultados? Sodes partidarios un pouco todos dese control, de como o vedes? De cambiar a puntuación ou simplemente, bueno, pues ou? No, é cuestión de principios. Nosotros, por exemplo, en fútbol, na nosa escuela témolo moi claro. Cuando pasa de que vas con un resultado, tratas de dar máis toques, facer outro tipo de cuestións dentro do terreno para seguir practicando deporte ben, contentos, pero tampouco non se trata de humillar a nadie, ¿no? E incluso hai equipos nos que xa se restan minutos a algúns futbolistas porque xa son máis de categoría elevada, teñen eses partidos ou eses minutos para disfrutalos e para estar máis tempo sobre o terreno, ¿no? Igualando as forzas co equipo que, digamos, pois está sendo derrotado ampliamente e así funciona o tema. Sí, é que como aprendes é cando hai competición. Si non hai rival tampouco non é bo nin pa ti nin po rival. Fago unha pregunta a este respecto. Pois ese tema dos resultados tan desequilibrados a veces tamén pode ser pregunto, un problema estructural de que haxa menos equipos que antes ou é polo tanto máis desiguais, ou non o vedes así? A ver, yo creo que a nivel estructural, por lo menos en fútbol sala, y creo que fútbol también, baloncesto no lo domino tanto, pero creo que se mejoró bastante en cuanto a los formatos de las ligas para, digamos, intentar equiparar un poco los niveles, hacer diferentes fases en función de si unos equipos, digamos, tienen más nivel, menos nivel. En ese aspecto yo creo que en los últimos años, por lo menos desde que jugaba yo, y yo creo que antes pues todavía mejor, a nivel estructural, lo que es la competición en sí mejoró mucho para evitar eso. Y después a nivel de reglamento, evidentemente también, en los últimos años, pues por ejemplo en fútbol sala, bueno, se fueron aplicando normas, concretamente este año se aplicó una para categoría prebenjamín y biberón, que simplemente consiste En vez de jugar dos partes de 20 minutos, se juegan cuatro partes de 10 minutos. Con eso ya evitas, digamos, cada vez se pone el marcador en cero, evitas que pueda acabar un partido con un resultado con una diferencia muy grande y simplemente, pues, el ganador de cada cuarto se le da un punto. O sea que puede darse el caso de que a lo mejor pierdas un cuarto 6-0, el siguiente ganes 1-0 y, digamos, esos dos cuartos ya estaríais empatados y sería un punto para cada uno. Entonces, bueno, yo creo que en el aspecto, digamos, estructural y cuanto en reglamento, se dieron pasos adelante y en eso fue bueno. Outro problema que suele haber no deporte de base, un pouco a situación das nenas, non? A dificultade moitas veces que teñen para encontrar equipos para xugar, non? Máis alá de, bueno, de que moitas veces incluso a sociedade, pois, xa lles asigna uns roles de xénero de que deportes poden facer ou deben facer ou non? Non sei se no deporte de todos, dos tres que temos aquí representados, hai determinadas categorías nas que poden xugar en equipos mixtos, non? Non sei si, creo que en fútbol hasta cadete, Jaime, me parece. Sí, efectivamente. E non sei si en fútbol sala, en baloncesto tamén. Baloncesto de equipos mixtos. Poden haber equipos mixtos, non sei agora esta categoría pode haber, pero sí hai. Sí, eu creo que a partir de infantil é cando non poden ser. Sí, en fútbol sala, hasta alevín, digamos que pueden competir de manera mixta y a partir de alevín oficialmente no. Nosotros, por ejemplo, tuvimos algún caso, algunos años, pues que había que pedir una autorización bueno, al Servicio Provincial de Deportes. Pues eso, al final tenías que justificar, pues, que en este caso la jugadora no tenía opción de jugar en otro equipo de la comarca o se tendría que desplazar y demás. Y en esos casos sí que aceptarían. Pero, por ejemplo, a nivel, concretamente la modalidad de fútbol sala, la realidad es que en la Mariña hay pocos equipos donde se pueda practicar, donde pueda jugar, sobre todo a partir de ya categoría infantil. Antes jugarían de categoría mixta, pero ya a partir de infantil, pues, se pone la cosa un poquito más complicada. Entonces también es uno de los factores, pues, porque evidentemente, pues, no, el número de jugadoras que hay se ve reducido con respecto, digamos, a otras categorías, cosa que, por ejemplo, en baloncesto no pasa. Nosotros aí somos moi igualitarios, sí. Aí, é que claro, para as nenas en realidad o baloncesto é de equipo casi a primeira opción que teñen. Mentras que os pos nenos somos a segunda ou a terceira. Aí. De feito, bueno, no número de nenos xa se ve tamén por aí. Nós temos poucas nenas, nos gustaría ter máis, a verdade que nos gustaría que as nenas participaran máis, non? Non sei cal é o papel polo cual non van, porque poderían facelo. Hoy en día, que as instalacións que hai, pois non habría inconveniente, porque antes era un problema o tema de duchas e instalacións. Hoxe, cos vestuarios que fixeron, pois non habría ese tipo de problemas e non van porque non sei por qué. A min me gustaría incluso chegar ao día de dicir: "Vou facer un equipo de fútbol femenino", que sería algo que me gustaría facer moito en Burela, un equipo de fútbol femenino. Sería unha axuda, pensades que ao mellor si se deixara, ou non o vedes como unha solución, que si se deixara que as nenas puderan participar en equipos mixtos un pouco máis, cumprir, digamos, toda a etapa de base? Pros e contras, non? Imagino. A lo mejor podría, no sé si podría ayudar algo o no. De todas maneras, creo que no serían tampoco demasiadas las niñas que, que sí, ya en edad un poco más, ya cuando son adolescentes y demás, que quieran jugar con chicos, se vuelve más complicado. Vale, porque ya Físicamente. O sea, Estou moi de acordo co que dice Alfonso. Es más complicado, Complicado. Cuando son más pequeñitas, sí, incluso Incluso fan mellor. Incluso son a nivel físico son jugadores, desarrollan antes, son mejores, técnicamente también hay jugadoras buenísimas, al nivel de los chicos, mejores incluso, y en selecciones provinciales, selecciones gallegas también se pueden ver jugadoras a lo mejor que compiten de manera mixta, pero ya cuando tienen una cierta edad, empieza la adolescencia, también a lo mejor los intereses de las niñas empiezan a cambiar, empiezan a desarrollarse y que quieren jugar con chicos, es complicado. Es complicado, sí. Primero ellas y después también por parte de los padres. Sí, porque empeza a haber máis prejuicios que beneficios, fundamentalmente, porque algunha nena, teño conocimiento de algunha nena que xa nunha época, sendo cadete, pois quería xugar, pero sin embargo os padres non quixeron Non xugar. Quixeron. Ese sería o problema. Bueno, hai certa edad onde as nenas xa tamén, nosotros, por exemplo, pasounos este ano, é dicir, junior non podemos sacar. E cadete xa che digo, estamos compartindo con San Ciprián. Claro, teñen outras, digamos, outras preocupacións na vida, entonces e tamén si as amigas van, pois van, pero si non van, pois claro, aí é problemático. Bueno, para rematar quería preguntarvos un poquiño obxectivos dos tres para esta temporada, algún tema que teñades pendiente, que pensades que pode ser o obxectivo da vosa entidade a nivel de base. E bueno, algunha cousa que queirades engadir, se hai algunha o mellor dificultad que poidades ter a nivel de traballar o deporte base que non faláramos, etc. Un poquiño que me comentarades eso, que, por exemplo, que obxectivo tes no Porto de Burela, Jaime, para esta, bueno, temporada, a medio plazo? O noso objetivo a medio largo plazo é o que vimos comentando, formación de xogadores para que cada vez pois teñamos máis xogadores e mellor formados. Con todo eso, o Porto de Burela está traballando para que as categorías de fútbol 11 pois traten de ir o máis para arriba posible, porque para nosotros ahora mismo ven sendo un pouco de problema que, chegado á edade juvenil ou cadete, como nos pasou este ano, estemos formando xogadores, teñamos unhos xogadores con valía e por nosotros non estar nunha categoría superior, pois se nos vayan a outros equipos, e para iso nosotros apénanos bastante, home, alégranos por eles, no? Pero que pola entidade trataremos de dar o salto, intentarémolo e seguirémolo intentando, eso sí, coa xente que nosotros faigamos e preparemos, que é un éxito doble, ou eu entendo así, no? E bueno, ese é o noso objetivo. Facer as cousas da maneira mellor posible e traballar, que non hai mellor fórmula para levar a cabo isto. Alfonso. A ver, por parte de nuestra entidad, yo creo que igual que los otros dos que estamos aquí, objetivos desde el punto de vista formativo, pues seguir formando jugadores a nivel técnico, a nivel táctico, a nivel que comentamos de los valores del deporte. Y después, al margen de eso, pues evidentemente tenemos la referencia del equipo masculino y femenino senior. Entonces, evidentemente, pues también uno de los objetivos que tiene en este caso el club, pues es que alguno de los jugadores o jugadoras pues pueda llegar, digamos, a los equipos senior y para participar, para estar en competición, para seguir formándose con el paso de los años y poder representar al equipo del pueblo. Y yo creo que más orgullo que poder tener jugadores de Burela jugando, ya sea en segunda división, sea en primera división, sea en segunda B, yo creo que es positivo para la entidad. Y la verdad, en los últimos años yo creo que se está consiguiendo. Tenemos ahora mismo jugadores que empezaron a jugar desde pequeñitos, desde categoría Benjamín, algún pre-Benjamín. Continuamente vienen a entrenar jugadores de categoría juvenil con los equipos senior y después incluso en equipos, digamos, de fuera de Burela, como Diego Míguez, que está en Santa Coloma, Brais, que está en el Parrulo, diferentes jugadores que pasaron por la cantera y todavía siguen activos, siguen jugando, no concretamente en nuestro club, pero están en otros equipos. Entonces, digamos que también se ve reflejado un poco el trabajo que se va haciendo durante los años y que también evidentemente es positivo para la gente que está trabajando en la base y que se ve reflejado en eso. Rogelio. Pois nós no Club Baloncesto Burela necesitamos base, é dicir, o noso objetivo era que puidéramos ter equipos en todas as categorías. É dicir, este ano que, por exemplo, en Junior tuvemos que ir pois, catro nenos que tiñamos, non conseguimos facer equipo con eles, e tuveron que ir a Viveiro, están xogando con Viveiro, que moi ben ali en Viveiro, pero bueno, o objetivo sería poder telos aquí. Entonces, nosotros temos que captar os suficientes nenos para poder, digamos, dar opción a que en calquera edad poida xogar a baloncesto, non? Entonces tamén, claro, está ligado todo, non? Si tes unha base moi grande, pois entonces é fácil que poidas chegar a equipos de categorías máis altas con nenos suficientes, non? E si tes moitos nenos, podes seleccionar. Evidentemente, entonces podes estar en ligas maiores tamén, ¿no? Desde ese punto de vista nosotros non somos tan ambiciosos porque non temos esa base. Entonces, nosotros que queremos dar é que todos os nenos poidan facer deporte, que é moi importante neso, ¿no? Que non queden descolgados aí. Por eso tamén animamos a que os nenos, pues, empecen. Aínda, claro, é distinto que un neno empece con 5 anos, con 7 anos, con 6 anos, que empece con 10 ou con 11. Evidentemente, os outros xa teñen moita ventaxa, pero aínda así, conocemos casos de nenos que, bueno, pues non estuveron facendo deporte, estuveron facendo outro e non lles gustou e quedaron un pouco apartados e viñeron, e si ves con ganas podes pillalo. É dicir, porque tampouco estamos en categorías tan altas, pero pa poder competir, pa poder vivir eso do deporte, sí o poden facer. Entón, animamos tamén a que a xente, pues, se anime a facer deporte, o que seña. Pois con esa chamada de Rogelio a animarvos a facer deporte, tamén fútbol sala, por suposto baloncesto, pois vamos a acabar esta edición de hoxe de Xogo Bonito. Quero agradecervos a presencia aos tres. Moitas gracias, Jaime Pérez. Nada, xa sabes, a túa disposición. Gracias, Alfonso. A ti. E gracias, Rogelio, por estar aquí. Gracias. Un placer tervos aquí. Emprazamos vos o vindeiro luns, volvemos aquí en Xogo Bonito, mismo dial, misma hora, 8 da tarde, 107.7. Esperamos vos en Radio Burela. Radio Burela, 107.7 FM.